Moi boas, xa estamos neste outro directo. Vamos a ver que estou colocando aquí isto un momentiño. Bueno, estamos noutro directo, voulle dar paso agora en 2 minutos a Anselmo, pero estamos noutro directo desta campaña do Reino de Galiza, unha campaña que impulsamos conxuntamente co Departamento de Cultura da Deputación de Coruña, que comezou neste mes de xullo. E realizamos distintas actividades, distintas conversas, que logo pasamos para YouTube, tamén para iVoox, tamén artigos, temos infografías, vídeos para TikTok, un poquinho de todo, que o que busca é achegar ao maior público posible todo este contido relacionado coa historia do Reino de Galiza, non? Para iso, deixei aí, a páxina reino.orgullogalego.gal, que é unha páxina que creamos para subir todo este contido, que podedes ver, temos bastante material xa, e vamos a ter xa nos vindeiros días un pouquiño máis. Nada máis, entón hoxe vamos a conversar con Anselmo López Carreira. O título desta conversa é a desaparición do Reino de Galiza da historiografía española. Unha conversa que logo vai a quedar subida tamén no YouTube e no iVoox, sobre todo para toda a xente que non poida estar en directo, non? Temos outra conversa del no YouTube que mantivemos o ano pasado, que logo pasaremos por aquí a ligazón, e nada máis. Voulle dar paso e vamos a comezar agora. Hola. Hola, boas tardes. Que tal? Bueno, sigo escoitándoche ben, e ti a min tamén, verdad? Perfectamente. Sí. Iba a comentarte que estaba vendo estes días para preparar a conversa esta, unha conferencia túa en YouTube que, comentabas que estabas xa xubilado das túas profesións, pero non xubilado deste mundo, non? Porque polo que estíen vendo, ora estes últimos meses con todo o tema este do Congreso do Reino e esta propia campaña da Diputación, estás a mil, non? Sí, a pleno rendimento. Nada, a conversa que vamos a ter agora nos próximos 50 minutos, máis ou menos, ten como título porque desapareceu o Reino de Galiza da historiografía española. E esa é precisamente a primeira pregunta que che quería facer. E eso, por que desapareceu e sigue desaparecendo o Reino de Galicia da historiografía española? É complicado porque poderíase dar unha resposta moi simple dicindo, por exemplo, que houve determinados intereses de tipo ideolóxico, de tipo político, por presentar un relato alternativo, un relato distinto que o relato imperante e o que todos creo que aprendimos con maior ou menor intensidade, pero ben sendo que todos aprendimos na escola, sempre. É dicir, o Reino de Galicia non existía máis que fragmentariamente moi pequenos momentos, pero toda esta entidade que está saindo a luz e coa que o queremos presentar era absolutamente ignorada. De todas maneras, esta explicación é un poquinho parcial, é un pouco incompleta e, polo tanto, pois non é absolutamente certa, porque deberíamos ter sobre a mesa todas as perspectivas posibles para, a partir de aí, sacar unha visión un pouco máis ponderada. Vamos a ver, por unha parte é certo que no momento en que se conforma o que nos entendemos hoxe por Estado, o Estado actual, o Estado español e todos os Estados europeos semellantes, que é un modelo de Estado liberal que nace a partir da Revolución Francesa, das campañas napoleónicas e dos movimentos burgueses en toda Europa, este Estado, que é o que tamén se deu chamar pois un Estado democrático, vai ter necesidade para justificarse a si mesmo ou para presentarse con forza ante a opinión pública, vai ter necesidade de
ofrecer un relato convincente. Por que motivo? Pois porque no antigo réximen en realidade esta forma de Estado non existía, senón que en realidade as organizacións políticas que había pois eran máis ben plurinacionais. A partir do século XIX vaise considerar, desde a perspectiva deste novo Estado, vaise considerar que o Estado plurinacional adoece de alguna debilidade. O modelo vai ser o Estado xacobino francés. É dicir, un Estado, unha nación. Tamén estamos vendo que hoxe é o que se pretende nalgúns casos. Uniformizar o territorio baixo a perspectiva do que é a nación dominante nese territorio. Ou seja, que parecía que o Estado tal como se herdaba do antigo réximen era bastante frágil, por eso se estaba vendo abaixo en toda Europa, claro. E parecía moito máis forte, en cambio, o concepto de nación. O que se vai querer facer a partir dese momento, desde principios do século XIX, por tanto, é crear unha identificación entre Estado e nación, a pesar de que o propio léxico desde sempre xa era diferente. Todos entendían que unha cousa era o Estado, o poder, a monarquía, o que fose, e por outra parte era a nación, que tamén tiña unha definición moi clara. Non hai que andar buscando moitas voltas no seu. Pero agora se vai intentar unificar. E a nación como se presenta? Pois a nación preséntase dentro dunha secuencia moi longa. Esta enorme duración da nación parece que obedece a uns designios que están por encima mesmo das persoas que a compoñen e que a organizan, sino que ten unha evolución que parte da prehistoria, canto máis atrás posible, millor, e parece que desemboca necesariamente no actual. Ou seja, que, por exemplo, España non é, tal como nos a coñecemos, unha creación política do século XIX, ou se quere, finais do XVIII. Senón que España é unha nación que se ven formando paulatinamente desde hai miles de anos. Incluso hai unha recente obra de historia que é España 2000 años de historia. Xa que tú, non? Está asinada por prestixiosos historiadores. Entón, o concepto de nación parece moi forte, pero hai que justificarlo históricamente. E entón, o historicismo, que vai ser a búsqueda destas raíces históricas, o historicismo vai ter un papel determinante na formación do Estado contemporáneo. Ben, no relato historicista que vai adoptar España, Galicia, por unha parte, está de máis porque rompe a secuencia que se quere presentar. A secuencia que se quere presentar é a poder ser desde a provincia romana de Hispania, que non existiu nunca, ou un pouco posteriormente, a partir de aí, desde o reino visigodo, porque o reino visigodo presenta moitas concomitancias, por visto, coa España decimonónica, é un reino católico. España ten unha revolución burguesa, como sabe, bastante incompleta, que para algúns autores fracasada. Pois a España contemporánea, ao contrario, por exemplo, de Francia, que é laica, España vai ser católica. O catolicismo tópase nos visigodos. Parece que algo que xa está totalmente incrustado no ADN de España, na xenética española. España ten que ser católica, porque os visigodos eran católicos. España non ten que ser republicana, ten que ser monárquica. Entón tamén os visigodos son unha monarquía. España ten que ser unha. E entón os visigodos chegaron a ter un reino que unificaba toda a península ibérica. Aí quedou o accidente de Portugal na España contemporánea, non? Que non se terminou de asimilar, sempre se considerou algo un tanto excepcional. E outro factor importante, naturalmente, para que se trate dunha España liberal, é que ten que haber algún organismo deliberativo, algunha asamblea, as Cortes, ten que haber un congreso, un senado, en fin, ten que haber este organismo típico da democracia. E tamén se crea a topar o seu primeiro representante, a súa raíz máis profunda, tamén nos visigodos, os famosos concilios de Toledo. Entón,
o reino visigodo é o punto de partida forte. Claro, aí fallaba algo, ademais da presencia bizantina no sur da península, fallaba a Os existencia do reino suevos. suevo. Como se asimila o reino suevo? Bueno, pues a poder ser non se asimila. E de aí hai un cataclismo desde o punto de vista desta España decimonónica. Pensemos que no século XIX van a estar moi en boga todas estas ideas biologicistas das razas que se inventan nese momento, que logo designaron o que designaron, aparece o concepto de raza entre os seres humanos, e claro, a España contemporánea tiña que ser moi europea, polo tanto a poder ser o máis aria posible. Pero chegaron os musulmáns e fastidiaron todo o asunto. Entón, que se vai? Bueno, pois ese o outro a gran crise de España, a perda de España, que se chamou, pero que afortunadamente se recupera en Asturias. Asturias se crea un reino que resiste e que depois pasa a León, pasa ao reino de León, ven a Reconquista e entón os visigodos parece que salvan, hai unha ponte aí pola que salvan esa catástrofe africana dos mouros, se salva e se vai reconquistando a península e ademais repoboando, para que non quede un pouco, vaise repoboando. E de entón do Reino de León pasase a Castela, a que ademais a historia tradicional lle dá un nacimento que se adianta en 100 anos ao Real, porque o poñen xa no século XI, e en realidad o Reino de Castela hace mediados do século XII. Bueno, e de Castela, xa, lógicamente, veñen reis católicos e aí confluen dúas historias potentes, que é a historia de Castela e a historia da coroa de Aragón con Cataluña. Os suevos e un reino que se chame galego sobra. Entón, hai un relato determinado, un relato historicista, que é o que se acepta, e tampouco é que haxa, vamos a ver, tampouco é que haxa unha mala intención e que haxa un desexo exprofeso de deixar a Galicia fora de xogo. E aquí temos que introducir outro factor para completar esta idea que creemos que se asusta bastante a realidade. E outro factor é que, en realidade, este esquema historicista oficial academicista español non ten que loitar contra outro esquema histórico alternativo en Galicia, porque prácticamente non existe. E isto non quere decir que Galicia non chegase puntualmente á creación da historia contemporánea, porque Murguía, Biceto e López Ferreiro están xusto con puntualidade aí, están, pero a historia de Galicia, ao contrario do que pasou, por exemplo, con Cataluña, non ten unha evolución acumulativa e que vayamos pasando duns pasos previos a outros posteriores e engrosando todo o noso patrimonio de coñecementos, todo o noso volumen documental e de fontes, senón que vimos a saltos. Cando morre Murguía, pois en realidade a historiografía galega está atravesando un momento xa desde unhas décadas antes, desde os primeiros do século XIX, está atravesando unha profunda crise que se corresponde con unha crise do movimento nacional galego. Nos anos 20, os homes da xeración Nós recollen a preocupación e volven a traballar, pero prácticamente parten de cero, porque a historia, pensemos que a historia de Murguía e de Biceto é que non se reeditaba, era prácticamente descoñecida, e hoxe incluso movémonos con reedicións facsímiles. Non era descoñecido. A xeración Nós xa sabemos o que lle pasou. Chega o 36 e é laminada totalmente, e entón vai a tardar moito en recollerse o traballo de investigación de historia de Galicia. Por lo tanto, eu diría, xa resumo e remato, que por unha parte hai unha intencionalidade política de demostrar que o Estado español é igual á nación española e que ten unha longa historia que vai conducindo ata onde se chegou, e por outra parte hai unha debilidade historiográfica por parte de Galicia que é, por tanto, incapaz de presentar un escudo e unha alternativa fronte ao relato oficial. E, sen embargo, eu, sobre isto que comentas, non, unha reflexión, a ver se me entende,
o que hoxe España, o Estado español, de algún xeito construíuse pola suma de distintos reinos entre os que estaba o galego, non? O que quero dicir é que, aínda que o reino de Castela acabou por ser o dominante, ese estado que se chama España deu unha suma de distintos reinos, máis é algo que a historiografía non ten en conta, especialmente co galego, non? E dun xeito ou doutro, e sin obviar que teñamos unha identidade propia ao longo da historia, é certo que Galiza fixo parte nestes últimos séculos diso, esa historia debería de facer parte, en teoría, non, desa historia de España, pero que na práctica non é así. Parece moi correcto o que dis e creo que desto hai que ser moi conscientes. Tampouco podemos enarbolar a bandeira de que a historia de Galicia é completamente distinta e allea e que por unha parte está a historia de España e por outra parte a historia de Galicia. Como moi ben acabas de decir, España, o actual Estado español, tamén se foi construindo co concurso destes distintos reinos que dunha maneira ou de outra, polas boas ou polas malas, intégranse para construir o que vai acabar sendo a historia de España. Porque, claro, vamos a ver, a historia a fan as sociedades humanas, pero non a fan con mesma intensidade todos os sectores e clases sociais que a componen. Entón, en Galicia houve tamén unhas élites que prácticamente desde sempre están puxando en determinada dirección. E o século XIV creo que é un momento no que isto se ve moi ben. Particularmente, eso estaba funcionando desde antes e seguirá funcionando despois, pero no século XIV vese moi ben, porque vai haber un enfrontamento entre sectores dirixentes da sociedade galega que apuntan precisamente cara á integración na coroa de Castela e hai outros sectores que presentan unha alternativa algo diferente. Non que non acepten formar parte da coroa de Castela, pero probablemente dunha concepción determinada, alternativa distinta do que era a coroa de Castela. Entón, efectivamente, eso é certo. Non se pode esquecer que a confluencia da coroa de Aragón con Castela foi un proceso decidido e conducido por élites de ambas partes. O reino de Navarra foi integrado pola forza, ainda que tamén había un partido que era propenso a eso, proclive, outro cara a Francia. En Portugal non pasou eso, en Portugal non pasou pois porque aí non houve acordo posible. E en Galicia, no século XV, pois, houve episodios de violencia na integración de Galicia na coroa de Castela ou na plena integración do que vai ser o Estado moderno. Vai haber conflictos, pero pesaron máis os sectores que estiveron a favor. Claro. E sobre o que comentabas antes, que falabas, bueno, eso, facendo un percorrido, unha xustificación da desaparición do reino de Galicia da historiografía española, claro, eso provocou un relato único ao longo, un relato que tamén chegou os manuais académicos, e eu non sei se ti coñeces unha anécdota que hubo aí unhas semanas, e é que no programa de Saber e Ganar da Dúas preguntaban sobre uns povos bárbaros e xermánicos que se instalaron na provincia de Galicia, e lle preguntaban á persoa que povo era este. Claro, aínda que lóxicamente é un concurso de acertos e erros, e o lóxico é acertar e errar, esa persoa respostou categóricamente os visigodos, e a continuación unha persoa galega correxiu dicindo que eran os suevos. Bueno, eu o que quero preguntar con todo isto é se ti pensas que esa resposta indirectamente, inconscientemente, obedece a xusto ese relato que ti explicaches antes e que están todos os manuais académicos, non? Porque eu creo que ningunha persoa respostaría que non estiveron os romanos en Hispania, pero... Sí, pero mira, eu entón podoche contestar tamén con outra, que non é unha anécdota, é un feito, pues, por desgracia, absolutamente real, e non é único, desgracia, por tanto, máis grande, e é que os concilios que se celebraron no século VI en Galicia, no reino suevo, e que claramente son concilios en época sueva e ademais no que aparecen os reis suevos,
que o Miro nun caso, o Miro noutro, e tal. Polo menos son 2 ou incluso 3 concilios, non? 2 concilios bracarenses e posiblemente un concilio de Lugo. Están editados, bueno, hai máis dunha edición, pero unha das obras que edita máis coñecida de todas elas titúlase Concilios hispano-romanos e visigodos. E aí, entón, o que se editan son os concilios da época do Alto Imperio Romano, final do Imperio Romano en Hispania, os concilios do Reino Visigodo e os concilios do Reino Suevo. No título tense en conta que son concilios que os hai hispano-romanos e que os hai visigodos, pero que os hai suevos nin se menciona, a pesar de que se editan aí e que aparecen como concilios bracarenses e que aparecen os reis suevos. E, sin embargo, eso ignórase totalmente. O cual, pois, efectivamente, é unha falta de rigor nunha obra de fontes científica. E iso repítese noutros casos. Moitos manuais e libros que non son manuais de historia que tratan a época xermánica mesmo en Europa son capaces de dedicarlle páxinas a todos e cada un dos reinos xermánicos, lombardos, os pequenísimos reinos que se instalaron en Inglaterra, estes outros o demais alá, pero o reino suevo non aparece. E en algunhas historias de España, cando aparece o reino suevo, é sempre dentro, é como un subapartado dentro da España visigoda. Entón, esa resposta non é extraña, é errónea, pero non é extraña. E logo, algo que te quería preguntar é que, bueno, desde que comezamos esta campaña da manda do Departamento de Cultura da Deputación de Coruña, xa no mes de xullo, recibimos moitísimos comentarios, a maioría de xente con moitísimo interese en aprender, non? Pero tamén uns poucos que afirman que, bueno, que son cousas ao pasado, que non pintan nada no 2022, que non vai a cambiar a situación actual. Entón, eu o que te quería preguntar é que papel pensas que debe ter a historia na actualidade e cal pensas que é a función da mesma, da propia historia, non? Home, ese argumento que citas que dis é bastante gracioso. Eso quer dizer que se suprime a historia, porque non se tratará de suprimir só a historia do Reino de Galicia. Habrá que suprimir toda a historia porque fala de feitos pasados sempre. Bueno, é unha opción. Que papel ten a historia? Vamos a ver, unha cousa creo que é certa e que se comproba, e é que a historia non vai cambiar o presente. O presente é imposible de cambiar tamén, non? E non creo, ademais, que vai alterar ni siquiera as posicións con respecto ao presente e con respecto ao futuro que temos. Eu teño dito en varias ocasións, cando me fixen, coñecín o nacionalismo e me escribín o nacionalismo, eu do Reino de Galicia non sabía nada, por lo tanto non me fixo falta ninguna que existise o Reino de Galicia o que deixase de existir. Foron factores da actualidade, da situación presente e da proxección que podamos facer de aquí cara ao futuro. O pasado non vai cambiar eso. É dicir, non vai haber máis nacionalismo porque Galicia fose un reino, nin menos porque deixase de ser. Que función ten coñecer a existencia do Reino de Galicia? Pois a función que pode ter a historia. Entón, isto xa nos daría para demasiado. Claro, desde a famosa frase de Cicerón, que o pobo que non coñece a historia pois é como un neno porque carece de pasado, vive únicamente o presente, totalmente un ser totalmente inconsciente. Entón, bueno, pareceme que está fora de lugar xustificar a necesidade da historia, como creo que tamén está fora de lugar xustificar a necesidade da filosofía, aínda que se saque os planes de estudio de secundaria, ou das matemáticas, aínda que moita xente diga para que as matemáticas, eu saio pola mañá, vou a compra, non me fan falta para nada as matemáticas. Bueno, non creo que haxa que xustificar a necesidade da historia. Sería tanto como xustificar a necesidade da cultura. Que se pode vivir na incultura? Perfectamente. Claro. E logo, a hora do estudo da historia, ti pensas que é posible separar a ideoloxía
do estudio histórico e da construción da historia de calquera nación? Vamos a ver, non é posible nin o estudo da historia nin o de nada. Tal vez, en primeiro lugar, porque incluso un escolle aquilo que lle interesa en función das súas coordenadas mentais. Digamos, Claro. entre elas está a ideoloxía. Si nos centramos especificamente no campo da historia, pues claro, non, porque acabo de decir, é imposible prescindir da ideoloxía. Ahora ben, hai que colocar todo no seu lugar. Nesto, George Duby xa o ten expresado perfectamente. Un móvese no seu propio campo mental, pero desde o momento en que ti empezas a traballar coas fontes e empezas a ver a realidade, aí tes que ser honesto, e iso non o podes cambiar en función da ideoloxía, ainda que ti non vayas a renunciar a túa ideoloxía. É dicir, se eu, por exemplo, creo que efectivamente na Edade Media se falaba do Reino de Galicia, se ora resulta que me encontro con que a documentación non fala deso, pois non o podo soster, por moita ideoloxía que ten. Entón, George Duby o dicía, a ideoloxía ten un percorrido previo. Posiblemente, ou con bastantes probabilidades, a ideoloxía orienta as túas preguntas. Por exemplo, se eu non tivese determinada percepción do ser de Galicia, pois, se cadra, non me tería interesado pola existencia ou non existencia dun reino de Galicia. Se eu vivise noutro ambiente, pois ao mellor me interesaría moito máis a historia da Igrexa, e o que me preocuparía sería pois, os asuntos da historia eclesiástica, ou me preocuparía da historia exclusivamente social, por exemplo, dos movimentos sociais na Edade Media, e tal. Hai unha escolla nas preguntas que faz no teu campo de interese, e aí sí que influe naturalmente pois, a visión que ti tes do mundo, é inevitable. Ahora, fagas o que fagas, ben, temos un caso que me parece paradigmático, que é o de López Ferreiro. López Ferreiro era cónigo da Catedral de Santiago, era un home de ideas moi conservadoras, era carlista, defendía a preeminencia da Igrexa, os privilexios do arcebispado de Santiago, e entón, co ánimo de mostrar todo eso, pois fixo unha monumental historia da Igrexa de Santiago, que acaba sendo unha monumental historia de Galicia, en realidade. Entón, é evidente, e a través das páxinas véselle por onde respira. Pero construiu unha historia científica dentro do modelo positivista da época que traballa do século XIX. A súa historia, os seus traballos, son imprescindibles para toda aquela persoa que quera traballar a historia de Galicia. Por que? Pois porque hai honestidade. Ela tense os documentos, as fontes que hai, e hai honestidade. Non son, por lo tanto, contradictorias. E que, en realidade, sin ideoloxía non vive ninguén. Claro. E sen embargo, foise capaz de invisibilizar a historia do Reino de Galicia, aínda ti podes falar mellor deso, tendo presenza en numerosas crónicas, mapas cartográficos, non? Ou seja, non é algo que se fale ou que haxa citas moi concretas, senón que ao longo de varios séculos a súa presenza na historiografía europea é habitual, en as crónicas da época. Sí, o que pasa é que as fontes hai que interpretalas. Un dos preceptos do historiador é que os documentos só van responder aquilo que lles preguntas. Non por estar aí está nidiamente claro. Claro. Todas aquelas persoas que se dedicaron ao estudo, a curiosidade da historia de Galicia durante o antigo réxime, século XVII, XVIII, ata o século XIX, eran conscientes da existencia dunha entidade chamada Reino de Galicia, porque además se seguía chamando Reino de Galicia. E sabían que existía o Reino de Galicia. Eran absolutamente conscientes. Tanto en Galicia como fora de Galicia. Sabían. Galicia era un reino, foi se denominou reino ata 1833, por exemplo, non se podía ignorar a existencia do reino. Que ocorre?
Bueno, pois que a historia que se facía no século XVII, no século XVIII, non tiña unha preocupación real por recoñecer a existencia de Galicia como unha entidade, senón que se preocupaba máis ben pois da Igrexa, da nobreza, e entón tampouco se atopaban co problema de identificar cal era o país. O país, efectivamente, Galicia, e era o Reino de Galicia. De acordo? Por tanto, cando chegamos a finais do século XVIII ao século XIX, que nace a historia contemporánea, o problema que se atopan os primeiros historiadores é que, sí, efectivamente, colles a Felipe de la Gándara, por exemplo, colles a Vasco da Ponte, colles tal, e ali aparece o Reino de Galicia. Pero ahora ben, onde están as fontes e onde está a documentación e que podemos interpretar? Isto era desconocido. Murguía e Viceto tiñan moi claro a existencia do Reino de Galicia, pero tiñan tamén poucos elementos de xuízo e poucas fontes para justificalo dunha maneira moi convincente. Tiñan poucas. En canto empeza a haber documentación, tamén empeza a surgir a pregunta. Deixemos a parte a Murguía e Viceto, que como se dixen, sí que se fan a pregunta. E empezan a albiscar algo por aí. Empezan a dicir, bueno, isto que se chamaba o Reino de León realmente máis ben era Galicia e tal. Xa empezan. Pero non tuveron oportunidade de profundizar a fondo deso porque se presentaron que sí unhas obras enormes que foi facer toda a historia de Galicia, claro. A historia de Galicia de Murguía acaba no século X. Posible, non puderon ir máis alá. Pero, por exemplo, citemos a un historiador moi curioso, moi interesante, da segunda mitad do século XX, que é Rubén García Álvarez. Rubén García Álvarez era médico, de profesión era médico, de Ribadavia. Pero atopouse ou dirixiuse ás fontes e é un home que ten o mérito de ter sacado, eso non lle deu demasiada fama fora do mundo dos moi especialistas, pero de ter sacado a documentación altomedieval. E entón, el aí sí que empeza a ver xa nos documentos que el vai descubrindo e que eran a maior parte documentos inéditos aínda, el vai vendo que está presente Galicia. Este home morreu un tanto prematuramente, ¿vale? Pero nun artigo publicado en Grial faise unha pregunta, porque el publica un artigo que é a contribución, algo así, non sei textualmente o título, pero é a contribución de Galicia na formación, non sei se de Castela ou algo así. Entón, efectivamente, el quere ver como Galicia contribúe durante a Idade Media a formación dese reino, desa coroa, da coroa de Castela. E entón, di unha preguntiña que deixa ao final, creo que ao final do artigo, e di, máis ou menos, non, e desto habría moito que falar, porque en realidade todo iso que se ven chamando Castela, en realidade chamábase Galicia. Deixa a pregunta esa, o sea, que lo ve, pero tampouco tivo oportunidade de seguir profundizando. E nesa época, nos anos 60, a universidade, pois, non ia por ese camino, iba por outro derroteiros. En realidad tardou en haber unha facultade de historia e tardou en haber unhas jornadas de historiadores novos que se formasen nas novas metodoloxías e que además tivesen como objetivo investigar e traballar a historia de Galicia. E sobre todo isto da historia, eu quería facerche dúas preguntas nunha, e é, primeiro, se ti ves, xa que levas todos estes anos traballando no que na historia medieval, se ves un auxe, polo menos un maior interese na xente e na produción de todo o que está relacionado coa historia de Galicia, pois eso, vemos congresos, seminarios, proxectos como este, incluso tamén pois o documental do Reino Suevo que se emitiu na TVG, chega a ser o máis visto na web da TVG. Se pensas que hai un auxe, pero pola outra parte, se aínda así pensas que é insuficiente porque na práctica, claro, nos programas escolares pouco ou nada se estuda, entón é moi complexo ter toda esa actividade por un lado, pero logo que nos manuais académicos, na ESO, no bacharelato, etc., que non se corresponda, non haxa esa equidade no sentido de que esa presenza exista tamén nos manuais. Entón, eso,
como ves, se ves un auxe, un maior interese, pola outra parte, a necesidade de ter un manual escolar que tamén faga referencia a él. Sí, sí, que hai interese, pero non de agora, sino xa de hai tempo, de hai décadas. O que ocorre é que os traballos de investigación son laboriosos, lentos e calados. Non pensemos que de boas a primeiras, de pronto, vamos a solucionar todo e a facer unha historia de Galicia magnífica, claro, que a historia, os compendios de historia, a síntesis de historia, tense que facer a partir de moitos traballos que podíamos denominar en comparación con ese de microhistoria. Pero hai departamentos e hai historiadores que levan traballando desde hai moito tempo. O departamento, por exemplo, de Historia Moderna da Universidade de Santiago, pois leva acumulando datos e facendo barridos de fontes que son moi abundantes e hai que traballalas con moita paciencia. Dentro do Departamento de Historia Medieval tamén. O que ocorre é que, efectivamente, ese paso entre o nivel de investigación, o nivel académico e a divulgación, pois está incompleto. Ou faltan as pontes, probablemente faltan. E non é que falten profesionais, nin por un lado nin por outro. É dicir, no nivel da investigación universitaria, da investigación especializada, que non ten por que ser exclusivamente universitaria, no nivel da investigación estáse traballando arreo e hai historiadores, hai profesionais de gran mérito que o están facendo con moita fe. E no outro nivel, no nivel, por exemplo, do ensino, particularmente en ensino secundario, que é onde máis necesario sería isto, tamén existe o persoal. Pero quizás fallan un pouco as pontes porque pode que falten traballos de síntese. Claro, os traballos universitarios non se poden manexar na secundaria, no instituto, porque sería un traballo enorme para os profesionais. Isto é o que falla. Tamén porque, claro, nós non temos aquí a experiencia nin a tradición historiográfica que hai noutros lugares. E despois están, pois, as imposicións de tipo político, porque os programas de ensino deseñanse nun lugar determinado, deseñan os ministerios, tal. E aí, claro, aí é difícil entrar, iso lento. Eu creo, por exemplo, que, porque falábase moito, e no congreso que vimos de celebrar, saíron as alarmas e as voces en favor de solicitar que a historia de Galicia sexa unha materia troncal, por exemplo, e hai que facelo, e hai que conseguilo, e hai que forzar. Pero tampouco pensemos que estamos nós nese sentido concreto, estamos nunha situación de gran precariedade en comparación con outros. Eu sempre fago a comparación no País Vasco, non sei como é o asunto. En Cataluña tampouco, creo, se me equivoco, unha consulta que fixen, en Cataluña tampouco existe unha materia troncal de historia de Cataluña. Como se suple eso? Pois claro, se hai un personal nos centros de ensino que sexan capaces de introducir a materia con entidade propia nos programas existentes. Se a materia troncal é historia de España, bueno, a historia de Cataluña é historia de España, a historia de Galicia tamén é historia de España. Pois a mellor podes introducila aí dunha maneira propia, con entidade autónoma, sin necesidade de que sexa algunha cuestión deixada para as últimas páxinas de cada capítulo de Historia de España. Aí pode ser. Claro, eso é pedir tamén moitos profesionais. O ideal é que unha historia de Galicia sexa materia troncal obligatoria. Claro.
Pois, bueno, claro, aí o que pasa é que hai moitísimo ata ter esa materia troncal, claro, hai moitísimo camiño para percorrer e para facer, claro. Non é, claro, eu entendo que non é algo que sexa dicir, bueno, pois o vindeiro curso vai haber unha materia troncal, claro, hai ten que haber un camiño máis longo, non? Máis longo porque hai que deseñar os programas e eso Claro, non o fan os historiadores. claro. Bueno, mudando un pouquiño de tema, eu quería preguntarche porque últimamente eu, bueno, teño visto tamén por redes sociais algúns mapas nos que saen mapas europeos nos que, bueno, si se ten en conta de algún xeito ao Reino de Galicia. Entón, eu quería preguntarche sobre se esta invisibilización é distinta se entramos na historiografía pues, a nivel europeu de outros países ou se en liñas xerais seguen, digamos, o patrón marcado pola historia oficial española. Sí, sí, fundamentalmente siguen como é normal, por outra parte, Claro. non? É normal, aínda que existen moitos hispanistas que traballan a historia de España e, polo tanto, teñen tamén criterio propio, sin embargo, o que prepondera pues, é a visión que ofreza os propios historiadores españoles, claro. Ahora ben, eses mapas que citas que eu coñezo, dous mapas, pois débense, sin dúbida, sin lugar a dúbidas, a que os diseñaron foron conscientes e viron que a documentación, porque son dos mapas que coinciden cronolóxicamente. Un creo que o editou, un está editado en Alemania, pero creo que por unha sección en Alemania da National Geographic. E outra é, creo que Penguin, de unha editorial inglesa, de Londres, que editou o mapa Penguin. Pois, con toda a probabilidade, ou casi con certeza, pois senón non o poderían ter feito, pois en algún momento viron documentos, ou chegaron documentos que deixan claro que no século X, porque ambos, repito, representan a Península Ibérica ou Europa no século X, e no lugar que tradicionalmente a historia de España marca como Reino de Asturias, como Reino de León, como Reino de León, aí aparece o Reino de Galicia, o nome do Reino de Galicia, en inglés e en alemán, o nome do Reino de Galicia. Eso é, pois, porque efectivamente a documentación coñecida desa época sinala a existencia do Reino de Galicia. Claro. Agora, de maneira é moi minoritario. casi total, a visión que hai é a visión que proporciona a propia historia de España. Claro, claro, como é normal. Sí. Claro. E, bueno, e unha pregunta que nos deixaban este venres é relacionada co Reino Suevo, e o que nos dicían é eso, cando podemos falar dun reino dos suevos en Galicia, se hai distintas etapas, digamos, unha etapa cun reino dos suevos en Galicia, outra etapa cun reino suevo de Galicia ou un reino galego, ou pensas que pola contra sempre foi igual un reino suevo en Galicia, sobre todo pola influencia que tivo todo isto pois na fusión que se deu entre suevos e galaicos, non? O que nos preguntaban é eso, si hubo unha etapa dun reino dos suevos en Galicia e outra etapa xa dun reino suevo de Galicia. Para o século V, que é cando chegan os suevos, a fonte principal que temos, con moito, pois é a Crónica de Idacio. Na Crónica de Idacio e nalgúnha outra, pois que a mellor non sei se coñecían a Crónica de Idacio ou falaban por propia experiencia, por propio coñecimento, pero, en fin, centrémonos na de Idacio. Fálase sempre dos reis suevos no século V. Na primeira mitade ata principios da segunda mitade, porque a Crónica de Idacio remata no ano 468 ou 69, remata. Entón, a información, despois non temos información, desde que remata a Crónica de Idacio ata ben entrado o século VI, non temos información. Entón, temos que falar a partir do que temos, e o que temos é iso. Cando os suevos chegan aquí, se veñen cun rei, con Merico. Por tanto, eles
alguna forma xa son un reino porque teñen reis. Naturalmente non é un reino territorial, é máis ben un reino étnico. Son os suevos, ao que se chame suevos, todos os que veñen con eles, todo un conjunto de todos que chegan con eles, pero os reis son suevos. E en ningún momento no século V, ou polo menos no período que cubre a crónica, en ningún momento se fala de reino de Galicia, senón que mesmo aparece dunha maneira moi nítida separadas dúas comunidades. Unha é a comunidade dos suevos cos seus reis, e os reis son reis deles, e outros son os galaicos, que os galaicos son romanos. De acordo? De todas maneiras, pero aquí entraríamos xa unha cuestión bastante complicada, non paga a pena entrar. De todas maneiras, a partir do ano 450 aproximadamente, cando está reinando o terceiro rei que hai en Galicia, a Galicia sueva, que é Requiario, este home xa emite moeda, por exemplo, e convirte a todos os suevos ao catolicismo, que é a religión da enorme maioría dos habitantes, esmagadoramente mayoritaria, que eran os países romanos. E entón, esta emisión de moeda quere decir, o seu nome, que é a primeira que se fai en Occidente, quere decir que o rei asume competencias de poder público sobre un determinado territorio no que vai a circular esta moeda. Entón o reino está se territorializando, vai deixando de ser étnico, e por outra parte parece que se aproxima unha posible fusión entre galaico-romanos e suevos. Isto é algo que hai que ter en conta. Pero no século V non se fala ainda do reino de Galicia, entre outras cousas porque ata bastante avanzado o século V sigue existindo o Imperio Romano, e entón Idacio e a aristocracia a que el pertence, galaico-romana, para eles o Estado sigue sendo o Estado romano. Non admiten. Damos un salto e pasamos a mediados do século VI, e aí temos outras fontes. Entre elas, a de dun Franco, Gregorio de Tours, e Gregorio de Tours é o primeiro que, a mediados do século VI, na segunda mitade, nos fala de unha maneira explícita dun galiciense regnum, dun reino galego. Entón aí xa non se fala de reino suevo, senón de reino galego. Ora ben, isto compasínase tamén con falar dos suevos, porque os reis siguen sendo suevos. O normal sería, igual que noutros reinos germánicos, que o cumio do poder se reservase a xente que tivese esa ascendencia étnica sueva. Entre outras cousas, parece como que garantía a liña hereditaria sucesoria, unha liña directa. E, por exemplo, Isidoro de Sevilla ou Xoán de Víclaro, que son outras fontes do século VI, tamén falan de suevos, falan de reino suevo. Pero xa temos a mención a un reino galego e a reis galegos. Teodomiro, Lucilio Miro, nas fontes, sobre todo nas fontes francas, que eu entre agora, xa aparecen designados, tamén Carriarico, aparecen designados como reis galegos. E falando, bueno, sobre todo do que do final do período suevo, ti antes o comezo da conversa falabas dos visigodos. Algo que se coñece moi pouquiño é a situación na que queda o reino de Galicia coa derrota dos suevos por parte dos visigodos, non? Coñécese case nada e maioritariamente pois o que se di é que o reino de Galicia desaparece e acaba integrado por parte dos visigodos. Entón, un poquinho, unha resposta rápida, pois un pouco de eso, cual é a situación na que queda o propio reino? Ter en conta unha cousa, sempre, telo moi presente, e é que a partir dese momento de finais do século VI, particularmente durante o século VII, que é o século visigodo, as fontes son escasísimas, sobre todo para Galicia. Algúnas fontes que vai haber son xa fontes que tratan o reino visigodo en conxunto, pero fontes para Galicia moi escasas. Entón, a partir do que temos, que podemos decir? Pois que Galicia intégrase na monarquía visigoda dunha forma non traumática, salvo quizás os primeirísimos momentos, non traumática. Para empezar, porque aos poucos anos
a conquista no ano 575. Bueno, pois 4 anos despois o reino visigodo se fai católico. Por lo tanto, acepta a religión que xa existía en Galicia. É curioso, faise católico. Entón, calquer fricción que pudese haber trasladado ao terreo religioso, pues desaparece completamente. E o que si vemos, por algunha acta de algún concilio e por algún outro documento, que Galicia mantén a súa entidade non só como unha provincia dentro o concepto provincia, que sigue sendo o concepto romano de provincia, non sigue sendo unha provincia de reino, dentro do reino visigodo, sino que ten unha especificidade moi clara, porque eses documentos que cito falan de que os reis visigodos son reis sobre España, Galicia e a Galia. A Galia refírese a un trociño do sur da Galia, nada, o resto da Galia triunfa. Diferencia moi claramente eses territorios. Hai 3 territorios diferentes. Un é o que está ao norte dos Pirineos, que por tanto non é España, é Galia. A España desde tempos romanos era a Península Ibérica, pero dentro ao sur dos Pirineos da Península Ibérica diferencian probablemente España, que sería o territorio originalmente visigodo, e outro territorio que era Galicia. E, por exemplo, en algunha ocasión tamén en que se dictan algúns cánones e algunhas normas e se di que estas normas van a ser teránse que cumplir en España, en Galicia e na Galia. Por tanto, Galicia non ten a personalidade. E logo hai unha crónica bastante posterior, xa do século IX, unha crónica que nos di que en un momento determinado un rei visigodo xica asocia a coroa ao seu fillo Bitiza, para que el gobernase o territorio dos visigodos e Bitiza gobernase o Galicia como tiñan os suevos, seguindo ese documento. O documento é bastante posterior, pero recolle a memoria desta personalidade que Galicia mantén dentro da monarquía visigoda. E era Bitiza o que establecía a capital en Tui? Eso tamén son datos moi collidos, sí. Hai collidos con pinzas, non sabemos. Dicen, hai tamén está recollido, non sei agora a primeira noticia neste momento de memoria, non sei que logo repite Lucas de Tui e tal, que puso a capital en Tui, non sei, un pouco extraño probablemente, pero en fin, mérito para Tui. Sí, pois sí. E esta falta ou escasez de fontes dáse tamén non no momento no que, digamos, desaparece pois o reino visigodo e entran os musulmáns na Península Ibérica. Quero dicir, non sei se existen algún tipo de crónica ou de fonte ou algo que diga cal era a situación do reino de Galicia nesa altura. Non, nada, para nada. ¿No? Entramos nunha época de falta de documentación xeralizada en Europa. En algún lugar existe alguna crónica, hai unha crónica en Inglaterra, en Saxona, hai alguna crónica bretona, efectivamente, en Inglaterra tamén. Existe algo de documentación, lógicamente, quizás no Estado mellor organizado nese período que era o Imperio Franco, tamén existe algo, na Península Ibérica moi pouco, e a única crónica, temos unha crónica contemporánea, máis ou menos, tampouco exactamente, contemporánea aos acontecimentos, quero dicir, a chegada a ruína, a desaparición do reino visigodo e a chegada do Islán á península, que é unha crónica do ano 754, por lo tanto, a chegada dos musulmáns en 711, pois isto ven aí 40 anos despois, que é a chamada crónica mozárabe do ano 754. Esta crónica dá moi pouca información acerca do que ti preguntas. E xa, bueno, entrando xa no final, comentar, bueno, se algunha persoa quere facer algunha pregunta que non la deixe porque estamos xa para rematar. Si quería preguntarche algo, e é que
e non lo teñen comentado a nós tamén en moitas publicacións, non é que algo que chama moita atención no noso país é a multitude de construcións románicas que temos. Entón, eu quería preguntar se ese esplendor cultural con centos e centos de igrexas, a propia Catedral de Santiago, o Camiño de Santiago, posteriormente unha lírica medieval, se todo iso representa de algún xeito un momento de esplendor do reino. Porque, sin dúbida, non? Podemos facernos a típica pregunta, bueno, e como vivía a xente, e como vivían os labregos, e tal e cual, todo eso. Pero a cultura e especialmente a arte, as artes plásticas, son sempre unha mostra da situación en que se encontra un país. E o florecimento de Galicia, o florecimento artístico, como ti moi ben sinalas, con esa explosión do románico, non só en Santiago e non só nas catedrais de Galicia, senón en todas as pequenas igrexas que hai ciscadas por todo o país. Eu creo que eso non sería posible se non se atravesase un momento de esplendor non só cultural, senón tamén económico, porque claro, as obras había de costeadas, claro está. E a chamada era Compostelán, que é un momento esplendoroso de Galicia medieval. Que aparte é curioso, non? Porque ese momento de esplendor, digamos que non existiría se non houbera un reino forte con proxección, non? Quero dicir, aí cando se chocan as historias que hai, se o reino de Galicia non existía, non podería existir, digamos, todo este momento de esplendor. Sería un caso ben atípico, que un territorio marxinal totalmente desorganizado, como parece que se ten pintado moitas veces esa Galicia da alta e inclusive da plena de media, dependente de un reino que era totalmente alleo, como se sea dependente dun reino de Asturias ou dun reino de León. Se esa situación se dese de que Galicia era un territorio marxinal dependente, como se iba a dar ese florecimiento artístico? Como sería posible que o idioma no que se escribe a lírica e que falaban os monarcas daquela época fose o idioma precisamente do territorio marxinal e non do territorio central? Eso sería absolutamente excepcional e atípico. Claro. Que sobre isto, e xa rematamos, preguntábanos estes días, tamén para esta conversa, de cal era o papel do galego no Reino de Galicia. Que papel tivo, non? Claro, ahora non vamos a facer un percorrido todo ao longo dos séculos, non? Pero sobre todo, eu creo que ceñilo a ese momento de maior esplendor. Home, pois fíxate, o galego foi a lingua da lírica, lírica e música, os cancioneiros no século XIII, XIV, incluso todo que desde avanzado o século de final do século XII ata o século XIV. E se deixamos a un lado a lírica, a creación literaria, o galego como lingua en prosa, pois foi a lingua, vamos a decir, oficial. Non existía naqueles momentos o termo de lingua oficial por decreto, pero a lingua que utilizan os notarios, que se utiliza en obras en prosa de tipo científico, por exemplo, pois ata bastante entrado no século XVI. Os contratos de foros, de compravendas, testamentos, redáctanse en galego, pois os últimos que temos vai decaendo desde finais do século XV, pero non desaparece de golpe, senón que os últimos documentos son ainda do ano 1530 e tantos. Claro. Pois, bueno, con isto estamos nos 55 minutos, entón vamos a rematar. Eu quería agradecerche que estiveras connosco aquí hoxe, porque sei que levas uns meses e moita actividade. Encantado. E nada, sí que para rematar quería preguntarche se hai ou se pode dicir se hai algún novo traballo en formato, se sexa físico de libro ou congreso ou exposición ou algo que se poida saber na que se estea traballando ou que vai haber nos próximos meses. Sí, vai haber. Primeiro vai haber un libriño feito por Héctor Picallo, máis por min,
sobre no que se trata o tema todo da heráldica do Reino de Galicia, tal como el todo expuso no Congreso, e tamén todo un repaso á existencia de maneira moi divulgativa, tomamos como base un traballo que xa publicara a nosa terra, que fora da miña autoría, nada máis, con moitas imaxes, eran os reis de Galicia, creo que se librou. Entón, en principio, hubo a idea de reeditalo e ao final fixemos unha cousa diferente, nova. Eso por unha parte. E por outra parte está prevista unha exposición que debería ser paralela ao Congreso, que está prevista para o ano vindo. Non sei se me escoitastes ben. Se me desconectou isto así de golpe, non sei por qué, se me escoita, verdad? Sí, eu escoito, Sí. non sei se a mí se me escoitou. Eu Si tal lo tamén é repito que... brevemente. Hai un Vale, libro sobre o Reino de Galicia, sobre os reis, que con sí, moitas imaxes medievais. Temos todas as imaxes de reis que se poden atopar en Santiago, en Oviedo, en León, un traballo moi interesante, moi fermoso, e temos tamén no mesmo libro a obra sobre heráldica que fixo Heitor Picario. Iso por unha parte, un libriño en plan divulgativo. sí. E no que prima de gran maneira toda a iconografía. Isto é o que prima. E despois está previsto e en marcha e moi avanzado, moi avanzada, unha exposición que debería ter sido paralela ao Congreso, pero que hubo que deixar por un momento diferente. Entón, este ano celebrouse o Congreso e temos previsto que o ano que ven se poda presentar esta exposición que será itinerante por a maior parte dos lugares que sexa posible levala por Galicia, adiante. Moi ben, Heitor Picallo, que por certo vai estar aquí en 2 semanas connosco falando precisamente sobre heráldica tamén. Nada, bueno, deixanos aquí unha pregunta, só vou meter esta porque xa queríamos rematar. Preguntan que cando ti falabas unha lingua hexemónica, se te referías ao Reino de Galicia ou o que é a península. Bueno, non, referíame ao espazo, a península non. Quizais Claro, a lingua hexemónica na península fose, non sei, o árabe, o probablemente, árabe, e no claro, espazo catalano-aragonés era catalán. ¿No? claro. Eu refiro ao espazo do que é esa gran concepción do Reino de Galicia, abarcando Galicia, Portugal, León, tal, inclusive Castela, porque nos esquezamos que o rei da coroa de Castela no século XIII, Afonso X, pois a súa obra poética fixo en galego. Claro, claro. Vale, pois nada, eso, con isto rematamos e novamente eso, agradecerte a túa disponibilidade. Eu vou continuar 5 minutiños, pero deixámoste xa marchar. De acordo, Osa, pois moitas gracias, encantado. Boa tarde. Graciñas a ti. Chao. Vamos a ver. Aí está. Aí estamos. Que hubo un momento que se me pechou isto, a conexión, e non sei se foi só a min ou a xente que está desconectada, se me vistes tamén, se eu seguía conectado ou se me cortou a imaxe. Porque me saiu aquí unha pantalla de que estaba fora de conexión e que había un problema. Parece que xa solucionado, non sei que puido ser. Bueno, non sei que vos pareceu, a verdade que moi ben, moi divulgativo Anselmo, como sempre, e eu creo que chegou ideas moi interesantes. Hoxe non nos metimos tanto en cuestións moi concretas o período do Reino de Galiza, foi máis unha visión xenérica porque temos na nosa canal de YouTube outra conversa con el de maio do ano pasado na que falamos eso do Reino Medieval de Galicia e xa falamos de cuestións moi concretas, falamos da Reconquista, do Reino Suevo, nos metemos un poquinho máis no Reino Visigodo, e que eu vos recomendo ver. Está na nosa canal de YouTube, na lista de reproducción
de Conversas Orgullo Galego, senón en YouTube poñendo Orgullo Galego Anselmo López Carreira podedes vela e eu creo que está moi interesante. Cortouse a meña sola, non? Que non sei que puido ser, pero bueno, por sorte foi un momentiño porque pensei que se me cortaba internet porque dicía que non tiña internet. Bueno, antes de marchar, quería dicirvos, esta semana vamos a ter 2 novos directos. Este mércores ás 8:30 vai estar connosco neste ciclo de conversas ao Reino de Galiza que facemos da man do Departamento de Cultura da Deputación de Coruña. Vai estar connosco Francisco Rodríguez, Paco Rodríguez, que é un histórico dirixente político, profesor tamén, e acaba de sacar agora un libro de 2 tomos, unha etapa estelar e conflictiva do Reino de Galiza, e vai estar connosco para falar precisamente deste libro, pero tamén do que é esa etapa de esplendor conflictiva do século X, o século XIV, XV, non? Vamos a conversar con el sobre isto, e vai ser o mércores ás 8:30 aquí en Twitch. Logo xoves, fora deste ciclo, vamos ter un novo directo con Lidia Mariño, que ela investigadora de antropoloxía comparada, e xa estivo connosco aquí o ano pasado falando sobre mitoloxías, en concreto sobre a Bella, quen é a Bella, que ella dá nome ao arco da Bella, non? E vai estar connosco para falar sobre mitos e ritos do tempo de defuntos. Temos unha conversa co antropólogo Rafa Quintía en YouTube sobre iso, pero vamos a falar con ela pois xa de cuestións concretas, exemplos e ritos, vamos a comparalos coas fontes que hai de ritos e figuras mitolóxicas a nivel europeo. Entón vai estar os xoves ás 8:30 tamén. E xa na semana seguinte, a semana de defuntos, que é o martes, pois o xoves ás 8:30, vai estar connosco Heitor Picallo, que facía referencia a Anselmo López Carreira, na última conversa deste ciclo nesta campaña do Reino de Galiza. Con el vamos a falar sobre o ciclo artúrico e a heráldica galega na cartografía europea, nas crónicas europeas. E vai estar o día 3, xoves, ás 8:30. Entón, bueno, animarvos a seguir estas conversas e tamén a ver todas as que temos, máis de 40 xa subidas na nosa canal de YouTube e que estamos subindo tamén en iVoox. Nada máis, eso, agradecervos que estiverades hoxe aquí, recomendarvos que visitedes a páxina que estamos facendo desta campaña, que é reino.orgullogalego.gal. Temos aí artigos, infografías, as conversas, temos, bueno, moitísima información. Nestes próximos días vamos a subir novos artigos de Manuel Gago, de Francisco Rodríguez, de Heitor Picallo tamén, de Xosé Ramón Hermida Meilán, son os artigos que nos quedan. E animarvos a visitar a páxina porque ten un contido moi interesante. E bueno, nada máis, eso, novamente graciñas por estar hoxe aquí. Entón vémonos o mércores ás 8:30 con Paco Rodríguez, vale? Veña, chao.